No, I know that I'm not all you got. I will say hay que respirar esta. Buenas tardes a todos. Yo os hablo en representación del edificio de las Garzas, que somos la mayoría de los que estamos aquí. Es el edificio enfrente al cual se está construyendo el tanque de tormentas. Quería deciros que los vecinos estamos totalmente en contra y a disgusto de que nos construyan delante pues un tanque de tormentas donde nos traigan todos los residuos fecales para delante de nuestra zona verde. Quería pedir apoyo por parte del pueblo, pero bueno, parece que no le preocupa mucha más gente que a nuestro edificio, porque aquí hay muy poca gente. El pueblo es vuestro. Yo concretamente no soy de Gondomar, pero el pueblo es de la gente de Gondomar y deberíais de salir a defender el pueblo y vuestros intereses futuros. Si os ponen ahí la fosa es para siempre. Más o menos sería o mismo. Ese socavón que temos aí, primeiro empezaron uns tipos aí, unhas medicións, uns tipos extraños, non eran daqui, que farán? Eu pensaba, dixenlle a muller, xa verás, fixeches boa compra, porque aquí vai ir un paseo cojonudo hasta Ramallosa. Mira, xa están tomando medidas. Non sei, estupendo. Entón, a legislación que teñen nos dá a impresión de que chegamos tarde e que vamos de momento perdendo, pero xa veremos, porque aquí hai cousas moi raras. Temos que investigar, puxemos un abogado de momento investigando o tema, pagado do noso bolsillo, a ver se se suman máis edificios, porque isto vai para todos. E o abogado ten que entrar en instrucción 2. A denuncia foi presentada no posto da Guardia Civil de Gondomar, anticipándose. Gondomar desvía eso a Seprona e Seprona faise cargo do tema. Total, que Seprona empeza a indagar, a pedir datos, a pedir papeles aquí na obra, non llos dan ao principio, por lo que temos entendido, e ao final, pois sí, parece ser que hai un informe que foi remitido á Instrucción 2 de Vigo. Instrucción 2 de Vigo todavía non temos noticia, a denuncia fixena eu a nombre da colectividade, e bueno, gustaría meter a información, pero parece ser que temos que firmar un poder o abogado para que poda acceder a esa información e así saber que se está cocendo aí. Non acabamos de saber. Sospechamos que hai alguna posible grieta por donde meterse e intentar parar isto. Unha podía ser, non o sabemos, que eles, polo visto, no 2010, vou explicar a miña maneira. O Ayuntamiento de Gondomar pide a Xunta de Galicia un tanque de tormentas para solucionar o problema que teñen aquí en Gondomar. Problema do Valmiñor, porque na Ramallosa, o estuario da Ramallosa, registra contaminación vigilada e denunciada pola Comunidade Económica Europea. Entonces non se pode mariscar, hai que arreglar eso. Entón Gondomar pide o xoguete a Xunta de Galicia, mándame un xoguete chamado tanque de tormentas para aquí para solucionar isto. Vale, recibido, mandamos o xoguete, pero a cambio tens que publicarlo en prensa, tens que darme un documento según o cual non me vas a pedir nada a cambio, non me vas a pedir que o manteña eu, vas a ter que pagalo ti, o mantemento e preparativos, a factura. E unha vez que teñas todo eso, pois entón mandamos ese xoguete. Parece que e despois, ainda por riba, para máis inri, enterámonos de que había unha mini depuradora detrás do concesionario este de Citroën, me parece que un poquinho máis para aquí incluso. Fomos ahora ao mediodía, os chavales máis eu, enseñaron o sitio. Eu estuvera un día e vino, era unha depuradora de cemento, moi mal cuidada, comida polas silvas e tal. Me chamoume a atención, dixen, hostia, como caiga aquí un neno, xa verás ti. De la noche a la mañana llegaron los hombres de negro y desapareció. Hai que chamar a estos de cuarto milenio porque aí pasou algo. Desapareceu por completo. Quedan cachiños de ladrillo, non entendemos, parece ser que foi hace 5 ou 6 meses. Pois que sea ao lado da depuradora. Para forrar energía, nada mellor que ao lado da depuradora. Alá onde está a depuradora
non hai viviendas, xa está a depuradora e teñen, non sei se son 2000 metros, o sea que teñen sitio de sobra donde poñela. Por favor, que non a poñan aquí diante da casa da xente, non queiras pos demais o que non queiras pa ti. Con respecto ás, ou vai enterrada, soterrada, ou leva unha caseta encima. Caseta, por certo, de 400 metros cuadrados. Moitos de nós soñamos cunha caseta así, non co que vai levar dentro, pero bueno. E 3 metros de altura. Outra cousa que non se aclara, efectivamente, o que dice Carmen, son 3 metros de altura. A foto que van a mandar a Europa, do lado de aquí, pero pola parte de atrás son 5 ou 6.